A Feira de Asociacións de Ámbito Social, FADAS, volve de novo á cidade de Lugo e xa por 8º ano. Durante toda a xornada, unha mostra da dúcia de asociacións que conforman o colectivo porán a disposición de toda a veciñanza na Praza Maior os proxectos e iniciativas que levan a cabo durante todo o ano. Cada carpa representa unha desas zoas da sociedade, pois onde hai un poquinho de dor e sofrimento, tanto a nivel persoal como a nivel colectivo. É fundamental que se sepa que hai sitios onde a xente que está pasando mal pode ir e que tenga un lugar onde se lle pode escutar e onde se lle pode botar unha man. Inmigración, muller, drogadiccións, trata, saúde mental ou a xestión do duelo son algúns dos temas nos que traballan estes colectivos. No acto de inauguración da feira, o deputado de Promoción Económica e Social, Pablo Rivera, destacou o labor que realizan estes colectivos a favor da igualdade e a inclusión social e reiterou o compromiso inquebrantable da institución provincial coa axuda a estas organizacións. A Deputación de Lugo, como xa vimos facendo, aportando anualmente, ten que estar á altura neste tipo de acontecementos, sobre todo por o que representan, sobre todo tamén por o traballo que fan ano tras ano nun ámbito pois complicado e complexo, e sobre todo que hai que pensar que cada vez recibimos máis persoas de fora e polo tanto pois a labor que fan asociacións do terceiro sector como FADAS é fundamental para favorecer e fomentar que esas persoas se integren no seno desta cidade, no seno desta provincia. A día de hoxe, unhas 11.000 persoas de toda a provincia reciben axuda de algunha das máis de 49 asociacións sen ánimo de lucro que traballan arreo en prol da igualdade social.